Xogamos un trivial. Saberías dicirme cal foi a primeira raíña de pleno dereito de toda Europa? Exacto, Dona Urraca, a raíña indomable capaz de dobregar os roles de xénero en pleno século XII. Urraca non estaba destinada ao trono, pero cando o seu irmán e único herdeiro varón ao trono morre en batalla e pouco despois o pai de ambos, Urraca convértese na única opción para gobernar. Xa fora antes condesa de Galicia, pero agora tócalle coller a coroa. Que Urraca subise ao trono foi algo moi polémico na época. Para empezar, era muller. Para continuar, non existían precedentes dunha muller no trono. E ademais, o seu marido era estranxeiro, así que tampouco lles gustaba moito esa idea. E aínda así, Urraca consegue gobernar con man de ferro. Cando queda viúva, a corte obriga a Urraca a volver casar de novo. Probablemente se fose un home isto non acontecería, pero claro, Urraca era unha muller. E acaba casando co rei Afonso I de Aragón, pero vai ser un matrimonio funesto, terrible. De feito, hai quen di que houbo malos tratamentos del cara a ela, así o constata a documentación. Así que finalmente o matrimonio disólvese. Pero esta non é a única pedra no camiño de Dona Urraca, Para nada. Vai ter un enfrontamento directo co seu fillo, máis ben cos nobres que estaban detrás intentando conspirar contra ela, e tamén coa súa irmá Tareixa en Portugal. E por suposto vai ter un conflito directo co bispo Xelmírez, o gran señor de Compostela. De feito, é ben famosa esa anécdota que nos conta que en 1117 Urraca foxe da torre incendiada da catedral mentres é apedrada polo pobo. Pese a todo, Urraca está no trono case 20 anos, nin máis nin menos. Pero acaba falecendo nunha desas batallas que tantas mulleres tiveron que librar ao longo da historia. Un parto. Pero iso sí, Urraca falece sendo raíña e coa coroa posta.